Si mantienes la cabeza en su sitio.
do plenario da Fundación, autoridades locais, familia de Xela Arias, poetas que acompañades, amigos e amigas. Tiñamos en mente facerlle homenaxe a Xela, como sabedes, hai uns días, o 8 de maio, tivemos que suspendela. Por sorte, danse actualmente as circunstancias axeitadas para facer esta homenaxe. Esta casa ten que acordarse forzosamente de Xela Arias, forzosamente, nun ano en que Xela Arias reactivou, como nunca, a celebración do Día das Letras Galegas, e puxo en marcha proxectos editoriais de investigación, proxectos orientados cara ao ensino tamén, é dicir, cara á creación. Realmente é un boom extraordinario a celebración de Xela Arias. Nesta casa tiñamos que acordarnos tamén de Xela Arias, porque ela está vinculada a un proxecto de 1997 que se celebrou nesta casa, que é o daquelas que cantan, un proxecto ideado por Ana Blanco, vicepresidenta actual da Fundación, e daquela encargada das actividades da Fundación. Moi sintomático este proxecto, que colle ese verso coñecido polo que empeza Follas Novas, e que lle deu o protagonismo que necesitaba a muller escritora, a muller poeta, na casa da muller escritora e poeta Rosalía de Castro. Celebrábanse daquela os 50 anos, era a conmemoración que se fixo, non, Ana, dos 50 anos da fundación do Patronato Rosalía de Castro. E nese protagonismo dado ás mulleres, Ana xuntou a 11 poetas, aquela, algunhas infelizmente xa non viven, e fixémoslle homenaxe tamén xa hai uns anos, e hoxe acompáñanos compañeiras de Xela para facerlle esta homenaxe a esta muller realmente rompedora. Algunhas delas non pode estar presente, pero vai estar a súa voz presente, como vai estar a voz de Xela presente. E as imaxes de Xela tamén están presentes, tanto nas postais que teñen nos seus asentos, como por streaming. Todos aqueles que nos estean vendo van poder ver imaxes non só de Xela, sino tamén do grupo e das poetas de xeito individual. Temos a sorte, pois, de recordar a Xela con compañeiras daquelas que cantan. Temos a sorte, ademais, de contar coa música de Rodrigo Romaní, neste caso acompañado en dúo por Beatriz Martínez. Rodrigo Romaní puxéralle a música a estes 11 poemas dedicados por estas 11 poetas a Rosalía de Castro. Era un proxecto no que había unha publicación e un CD, e temos a inmensa fortuna tamén de ter entre nós a María Esteirán, que foi a fotógrafa daquel proxecto, igual que María Cardarelli fotografiou a Rosalía de Castro con moi pouquiños anos, ainda era máis nova María Cardarelli que Rosalía, en 1860 e calquera cousa. As dúas traballaran de actrices no Liceo de la Juventud, unha pioneira, María Cardarelli, como fotógrafa. Así tamén María Esteirán está hoxe aquí, e teño que dicilo, que María Esteirán, aproveitando esta celebración, fixo doazón do seu arquivo, do proxecto daqueles que cantan, a esta casa de Rosalía de Castro, cousa que lle agradecemos enormemente. Infelizmente, ao non celebrarse o acto no auditorio, non podemos proxectar algunha desas imaxes inéditas de Xela Arias e tamén do grupo e de cada unha das participantes, pero polo menos fixemos estas postais para que teñan un recordo, non? Dese magnífico traballo de María Esteirán. Nunha desas postais tamén a mostramos a casa de Rosalía de Castro, porque
este ano tamén celebramos o 50 aniversario da apertura desta casa, non? Esta casa que estuve abandonada tantos e tantos anos, despois do esforzo de moita xente moi diversa, pois conseguiu ter certa dignidade e abriuse ao público como casa-museo entre os 71 e 72, polo tanto estamos tamén de celebración de cincuentenario. Así que, máis nada, darvos as grazas aos aquí presentes, darlle as grazas aos amigos e amigas, aos protectores desta casa, porque grazas a eles podemos facer actos como este, grazas a eles podemos transmitir en streaming para o mundo este acto, ese apoio incondicional de tanta e tanta xente que fai viable a saúde, por así decirlo, desta casa, desta fundación e das súas actividades. Grazas a Ana, hai que decirlo moi alto e moi claro, Ana Blanco, que tivo a idea daquel proxecto, levouno adiante, foi un proxecto imborrable para esta fundación, foi un antes e un despois daquel proxecto, houve un antes e un despois nesta casa, polo tanto, Ana, moitísimas grazas, e hoxe temos ademais a sorte de tela aquí para presentar o acto como debe ser. Grazas tamén, por suposto, ao dúo de Rodrigo e Beatriz, grazas ás poetas que vindes a acompañarnos nesta homenaxe, tamén a familia, por suposto, de Xelarias, a Amparo, a Darío, os irmáns. Para min, Xelarias era, por suposto, única, pero xa que estamos aquí na casa de Rosalía, a dicir que, como a Rosalía, toda a súa vida eu tamén a coñecín e tratei personalmente, teño un recordo fixo dela, non? Como Rosalía defendeu 3 grandes ideas como persoa e como escritora: a independencia, a igualdade e a liberdade. Así que moitísimas grazas, ese é un bo exemplo para o noso tempo. Moitísimas grazas e pasadeo ben nesta tarde. Grazas. Hola, boas tardes. Non sei se agradezo yo a Anxo que xa dixera todo o que iba a decir eu, así que xa teño o traballo feito. Sin embargo, vou ler unhas palabriñas, non vai a ser que pase desapercibida, eu tampouco pode ser. Entón, desexo que nunca xamais me diga alguén que non entende de poesía. A poesía non se entende, se xinte ou non se xinte, se fai ou non se fai. Con estas palabras que Xela respondeu nunha entrevista a Monse Carneiro, comenzamos esta homenaxe que a Fundación Rosalía Castro adica a escritora, poeta, traductora, protagonista das letras galegas 2021, Xelarias. E facémolo, como dixe o presidente, a partir desta plataforma que é o disco libro daquelas que cantan, no que Xela participou van alá xa 24 anos, que foi a súa presentación no Hotel Compostela en Santiago. Este formato novidoso, ata aquel momento, convírtese nun verdadeiro fito cultural. Primeiro, pola categoría literaria das mulleres poetas que nel participan. Logo, as voces desas escritoras arroupadas pola música composta por Rodrigo Romaní para o evento. Hoxe para min é un día emocionante evocar aquelas xornadas nos estudios de grabación, logo compartindo xantar e fotografías no xardín desta casa, un feixe de conversas, vivenzas, anécdotas que me aprenderon moito e que nunca esquecerei. Meu recordo para as que xa non están con nós: Pura Vázquez, Mari Carmen Krukenberg, Xoana Torres, Luz Pozo, Xelarias. As súas compañeiras, Xus Pato, Pilar Pallarés, María Xosé Queizán,
Ana Romaní e Yolanda Castaño van de seguido subir ao escenario e recitarán o poema que elas fixeron para Rosalía no disco, máis un poema de Xela. O remate do recital, o autor da música do disco, Rodrigo Romaní, xunto con Bea Martínez, interpretarán unhas pezas que lle ofrecemos especialmente a Amparo, nai de Xela, e os seus fillos. Gracias. Aquí aberto, vale? Por la página que... Bueno, ¿qué tal? Boa tarde. Un calor tremendo, ¿verdad? Un día maravilloso. Bueno, aquí estamos a sombra da casa de Rosalía e tamén a sombra de Xela, que estivo aquí con nós e, bueno, pois aínda está hoxe con nós. Lerei entón o poema este de Rosalía, que creo que falta unha estrofa, pero bueno, da igual. Cansa de errar polos fallados, tropezando en palabras valorentas, regresas ao bosque. Se vos non vos molesto, se vos pido as miñas gafas que están aí, porque podo lelo, pero quero lelo con tranquilidade. Ai, gracias. Que lío. Non te preocupes, María José, que non hai prisa ninguna. E onde están as miñas gafas? Non, aí non están. Seguro? Non. Bueno, pois entón agora Son de sí, ler. agora sí que é verdade que teño que ler sin gafas, porque non sei onde as teño. As teño no outro bolso. Ben, vou sacar isto porque con isto vexo peor. Cansa de errar polos fallados, tropezando en palabras valorentas, regresas ao bosque. Aferras no teu ventre un verbo, coraxe lúcida, rompente de ruídos universais. Escribes con fame e con audacia unha fascinación. Fuches condenada a valentía, calar ou ser perversa. Vela aí. Rescatas a pluma do teu inferno solitario e nadas contra os ríos da terra, arando nas palabras. Outras, arruinando barbeitos de costume. Só. Puxeches a modestia clareo sobre a estima. Mesmo así, as túas uvas ían verdes. Vacíaste de ti nas viúvas en pranto, disólveste na memoria das nais, navegas ausencias polo ulla e aquel baixe.
No último xesto de entrega arrincas o cravo. Vacíaste de ti para o vacío. Quero coller o froito do teu exilio. Evitando a sacristía, entras no templo. Inspirada nos misterios do rosetón, señoreas as palabras. Oficio de investimentos. Ti, espida, avanzas no altar da audacia, sen facer o sacrificio aos deuses. Un dedo caerá sobre ti. Bueno, este é o poema Rosalía. E falta unha estrofa, pero bueno. Ben. Agora o poema Xela Arias, non? Ben, monólogo adicto. Ignoro que lugar é este onde me atopo, cos meus osos e os silencios das palabras. Detesto esa voz que ven tan alta, con que persegues a miña morte de detalles. Só teño para ti xestos primarios. Despedazada, outros xa van gastados. Un día tivera desexos e cumprinnos. Na roda da fortuna xoguei con talla. Se xa só teño necesidades, que dis ti entre esas frases e doutro de quen falas? Non teño desexos, todo para nada e pronto. Por un paquete de cigarros e unha palabra amable cambias o resto da miña vida. Todo para nada e pronto. E que me resta? Sei que non teño desexos, recréome na propia suor. Alivio o pudor con que miráchelos, cos ollos perdidos nas miñas cellas raídas. Todo para nada. O que me resta. Esa teoría non te salva da incomprensión, da incompetencia. Por un paquete de cigarros, a auga do mar, cando me afoga, son brazos de rúas que cruzan cidades. Non ter un desexo, vou vestida e canso de bracear, paso e deixo-me baixar. Nos baixos do mar había un mundo de area e bechos que non coñecerás. Bueno, moitas gracias. Xela Arias. Quero ler un poema que fixo Xela Arias. Titúlase Legado. Saber ninguén sabe que turbulencias nos acechan ou que prazer de transgresión nos leva a elas. Con lucífuga rebeldía avanzabas pola corda frouxa do horizonte como fulgor sonámbulo, fuxindo do convencional. Ignorabas os perigos, non sabías que a terra, egua rebelde, dobregada ante a sabia fermosura,
ondulaba baixo a túa conciencia vigilante. Sabemos que no desacato convertiches o corpo nun alarde, a carne en versos arriscados, a corda frouxa en orgullosa lanzadeira, a escrita en estrategia. Autorizada polas palabras, mudaches o vaivén en compromiso. No fogar orixinal do pensamento prendiches lume ao simulacro dunha feminidade privada chamada masoquismo para dar a luz pública o fillo e os libros, luceiros do sentir. Capacidade humana de crear e de pensar. Saber ninguén sabe aceptar a morte, cruel, desoladora, nin como rescatar tanta beleza que nin Orfeo. Só o inconformismo perpetúa a vida. Boas tardes e gracias. Moi boas tardes. O certo é que sempre que estou nesta casa síntome convertida en resposta. En resposta ao nome e á obra de Rosalía de Castro. Hoxe, esa resposta ten como unha tonalidade, como un sabor de urxencia, de premura, de alguna maneira de alarma. Aló, xunto ás camelias, na roda, están María do Carmel Krukenberg, está Xoana Torres, está Luz Pozo, está Pura Vázquez, e no centro está a Xela. Ante unha chamada deste tipo, a miña resposta só pode ser a da humildade e a do coñecemento. Saber que calquera obra, calquera nome, pode ser convertido en fetiche, pode ser convertido en mercadoría. Inmaculante, inmaculábante. Malia todo, sempre queda un resto para o pouso dos afectos. Lerei en primeiro lugar o poema dedicado a Rosalía que escribín hai tantos anos. Nel, de alguna maneira, inscríbese unha visita que fixen a esta casa cos meus alumnos de Marítimo Pesquera cando eu era profesora en Muros, no IES Fontesería. Daquela guiaba a visita Marusa Villanueva, a actriz, e de alguna maneira o poema recolle esa visita e recolle tamén a visita ao Xardín Botánico, onde nos detivemos moito na Árbore do Amor e na secuolla vermella, que, como sabedes, é un lugar do que se di que abeiraba as reflexións e a escritura de Rosalía. E di así o poema. Este é o retrato dunha muller morta pintada polo seu fillo que seguramente a amaba. E esta, na que agora entras, a casa na que esta muller viviu. Unha actriz coa voz de todos os escenarios do planeta, recita para nós fragmentos en prosa desta muller que posiblemente habitou estes lugares. E a rosa que depositaron sobre do seu ataúde, a rosa que despois desenterraron. A rosa pode ter 2 ou 3 mil anos, chegar a medir 150 metros de altura e 30 de diámetro. Ela, a muller que habitou nesta casa, amaba este xardín, a árbore do amor, a secuolla vermella. E aquí, e desde aquí,
noméanos, pronuncia o noso nome, a rosa vermella, incólume, inmorredoira, intacta. Procusto, xa sabedes, era un señor que tiña un leito. Si eras pequena, estirábate, e si eras grande, serraba un pouco por aquí, outro pouco por ali, de tal maneira que todos éramos felices naquela cama. A Procusto facerlle a medida o leito, Xela Arias. Na hora de dolor, como nos fires, o teu leito de arranxar as víctimas. Botareite cara ao mar erguido e baterei túa sombra nas penedas, como peixes collidos por sorpresa. Mazarei o teu corpo sempre enfermo e todo sangue a xoia da victoria. De todo perdereime, pero abellas ou tigres han traerme a celda de castigo onde eu morra, o recordo de existir liberados, liberadas nas mans toda memoria. Se o silencio se me apodera das palabras ou retorna aos contrarios xogar suicida, estendendo por demais os pensamentos, voando nos vapores dos alcoholes, eso é. Aínda penso en que me fales e proíba voz de vencellos atropellados e, agora, salvemos as distancias dos cadrados. Moitísimas grazas. Ola, compartindo con vos coa lembranza de Xela, leo, antes do seu poema Invitados á carencia, o texto que eu fixen para o libro, disco, daquelas que cantan. Pero agora estás morta, moito antes de estar morta. Un eu único e inmóvil, ao que lastiman luces e algareos, e procura na noite a paz do olvido. Bágoas de Dona Isabel, Montenegro infeliz, un cabaleiro por un camiño branco, un son burlón de Axóuxere, Mara escrevendo a sós con fel e sangue, ela que vai deixar secar todas as rosas. Río que rebordou de tanta vida, agua que se ensumiu nun pozo escuro, perseguindo o non ser, sombra na sombra. Enxendrarás de novo no silencio, entre o rencor e a dúbida, volverás a nacer. Unha indecisa voz pulando do desexo, unha lalá ceifando a dor do día. Invitados á carencia. Unha opiácea caricia baixou polo teu corpo espido de metais, aínda embadurnado co tinte dunha extraña que si, es así, te amara, gardado, sen saberen xamais quen eras ti, ese ti que se achegaba. Unha caricia como a unha serpe. Era a luminotecnia das aceras, esa noite que envolta te traía. Quixera atraelo o dominio do amor e esparexelo. Pero houve un día, o día en que o ser atravesando as oracións chegou e quedou para xa rexistrado na atención. Abrín os ollos, empuxadamente fun, invitada ás carencias. Que facer con tan corto reino? Esmorecer non habíamos permitir. Arelo aínda, quebrar os ritos dos costumes, odiada cousa que arredor de nós desenvolves tecidos de arácnidos, serpeando cada minuto, esperanza espremida. Farei trago o meu contacto de coñecemento. E sei de falar os obxectos, as cousas mudas,
e son feliz de contar cas mans e o tempo todo antes que todo remate por que eu tamén quixen destruir. Era Pilar Pallares a quen escoitábamos. Boa tarde. É unha sensación extraña, hai algo que estremece aquí agora. Lembra a Xela, e como decía Chus, e ven con ela Luz, e ven con ela Xoana, e Pura, e Krukenberg. Daquelas que cantan ten a textura da presenza física, da voz que fica. Vou ler, como é preceptivo, o poema publicado no libro daquelas que cantan, o titulado Rosalía tan amiga, que é un poema que eu escribín a principios dos anos 80. Pero vou ler só un fragmento, porque quero compartir con vos tamén outro poema que escribín esta mañá, que sería Rosalía tan amiga 2, escrito pois case 40 anos despois. Rosalía tan amiga, anos 80. O branco silencio das naus enche o mar espido da hora. Calo o tremor do meu dedo e abrigo no mesmo centro do teu ollar cego as esperanzas. Que nada entolde o teu estar tan quedo, ese voar tan lonxe da presenza, a esculpir imaxe, auga, a florecer violeta. Que non se demore na longura desta tarde a palabra, que nada desequilibre a bagua que esvara limpamente, sen sulco errado, polo soño. Ti, tan amiga. E leo agora Rosalía tan amiga 2, un texto que está dedicado ás que estades aquí, a María Xosé Queizán, a Chus Pato, a Pilar Pallares e a Yolanda Castaño. E tamén está dedicado ás que non están, claro. E a miña nai, que promoveu todo isto en 1997. Este texto está escrito tendo diante a fotografía colectiva que figura no libro. Esta é a sombra que canta. 20 pés de memoria na grava. E ti, incendia o paso, a furia, o pano que a cobre. Resoan paxaros azuis nas hortensias, aniñan nos ocos dos rostros que ceiban a foto, furan a estática forma, a trama, todas co corpo de lado, sen clausura o arco. Esta é a columna que creva o fío que esgaza. Nada fose bo se antes non arde o salto. Esti, tan amiga, a que estuda na sombra o ángulo exacto da refracción da luz que nos alcanza. Es a que prende na horta a raíz vexetal que incendia a sutura, a que fai soar as tubas que halagan de grafías acuáticas as gorxias que cantan. Es esa barca. De Xela Arias de Intemperiome. De certo, a vida ia en serio. Por iso morrer non conta números. Eras moza, cómplice nunha derrota que non sumabas, feliz por terte insomne por inmortal. Xa temos cadáveres amigos e coñecidos. Sabemos da morte o legado inútil. Pero que ridículo, non? Abrazar o feito feliz de xa medrar, camiñar ás aforas, en tempos asépticamente tan alienados. Grazas.
Ben, pois... É verdadeiramente emocionante estar aquí. Moi boa tarde a todas e a todos. É emocionante por moitas razóns, por un nódulo enteiro, un crisol de emocións. Moitas delas xa se nomearon aquí. Están, evidentemente, Rosalía, Xela, están as compañeiras que faltan, moitas outras. Está aquí miña nai, que estaba cando se presentou o libro Recordas, Ana? Efectivamente, no Hotel Compostela. Está a compañeira Antía Otero, que me contou que me coñeceu por vez primeira a través deste proxecto, así que é un crisol moito máis expansivo do que parece, de toda esta rede de sororidade que creo que sí que existe en Galicia. E hoxe ven a celebrarse pois todo arredor de Rosalía por unha banda e de Xela pola outra. Rosalía, que non deixou de ser unha muller que camiñou por sendas a intemperie, a bufé que sí, pois unha das máis importantes. En eso tamén teñen pasos en común. Para min fora unha auténtica emoción facer parte deste proxecto, que Ana se fixase nunha rapaza de 19 anos que acababa de empezar a publicar pois nada máis que 2 aniños atrás. Así que foi tamén un dos proxectos que me puxo en contacto con persoas como Xoana Torres, que non vos teño que explicar pois que non era tan doado poder acceder a ese contacto, a esa amizade, non? E tantas outras, que hoxe pois é unha das grandes lembranzas que levo e que atesouro. Comezo entón polo poema que facía parte de Daquelas que cantan, no que unha Yolanda de 19 anos escribía isto. Dime quen es, ás portas da cidade, onde existes, dentro do pulmón feroz que se nos abre, da víscera salvaxe que nos medra por dentro. Antes ca nós rabuñabas un útero de febre e de salitre, como as achar nas tripas até enarborar unha pobreza máis íntima. Pero no medo non perdoa unha sinatura infame que che aferra na miseria, nin o roce acre das silveiras, cando abríndote paso por entre selvas máis enormes, como a erva durísima e flores enfermas que negarán con coitelos o prezo do desgusto. Dende entón o camiño entre a selva é unha ferida branca en forma de matriz, e a nosa dor unha garganta esfameada que se traga a nosa dor. Pero o paso vexetal é máis morno o tacto, máis delicia. Se aínda saben o teu nome os túneles verdes e bolboretas atroces, cando chegas aínda coa dolor infame de pancartas difíciles nos labios. Somos novas no camiño aberto, abrimos en canal este corpo de torrente, este íntimo país de sol e de miseria. Primeirizas nos cantís que aínda ulen o teu nome. Merendándonos o leite do camiño entre a selva, destoramos contigo o corpo do cantor nese abraio rouco de ar turbado por estas fames conxeladas de perdición solar en homenaxe. Vamos a merendarnos as marcas en forma de matriz, este frío can coméndonos nos ollos, e así o pulmón feroz que se nos abre por dentro, pedindo como a tolo unha dor con que saciarse sen medo, atenderá a esta cicatriz que non é nosa. Pero entre as mans, un sol enorme que aínda sabe do teu ventre polas noites virá para dar asilo a este desacougo de anos que non cura. E sen medo dispostas a unha cantería de carne e de palabra, abertas en canal, a soas coa miseria. Quen preservará todos os contornos da conciencia? Quen ha de revelar o meu nome descoñecido, o meu impúdico nome que codifica e devora? Quen pode prescribir tantos equívocos moldes por encima desta fiestra construída polo corpo? Quen haberá que incorpore esta razón, esta memoria,
cara a un ciclo impertérrito de tebras e de luz. Moitas grazas. É un acto fermosísimo, Anxo, contigo, coa familia de Xela, que emoción que podan estar Amparo, Darío, os irmáns, que poda estar María Esteirán, que podan estar tantas outras amigos e amigas, compañeiras, poetas. Quixera ler tamén un poema para Xela, si pode ser, un pequeno poema que escribín e que, bueno, que tiven a ocasión de recitar nun lugar en un momento moi especial con outro amigo moi querido que é Xulián Maure no cemiterio de Pereiró. Acordaste, Xulián? Mácula branca. Non era xusto, non, amar unha parte de ti abrilas todas. Lúcida e amante abrezaches a metralla, pero nós queríamos máis. Nós queríamos máis. Algo máis de dente de león e corazón aberto, abondo, un pouco máis dos teus miradores valentes como manchas no lenzol, resplandecentes e sabias. Se inmaculan o teu paso, nada haberá que se desdiga con máis peso. Non era xusto amar unha parte de a ti e abrilas todas, pero abrazamos o teu calor metal franco sen cerimonia, pois que a de quen comprende non é palabra feliz, inmacularante, tal vez, pero ti xa eras necesaria. Para rematar, por suposto, nesta homenaxe a Xela, pois, unha muller que é tan referente para min, creo que ao longo deste ano quedou claro, e que foi un guieiro para moitas de nós, para moitos, pero especialmente para moitas de nós, sobre todo as que éramos máis novas. Vou ler, si ao principio comezaba con bueno, que non deixa de ser un dos meus primeiros poemas de cando eu comezaba a escribir, precisamente quixen ler da súa obra un dos seus primeiros poemas publicados, un dos poemas que abre Denuncia do equilibrio, sin desmerecer, por suposto, nin polo máis remoto a Xoana Torres. Eu neste poema me atrevería a ver de algún xeito un texto precursor daquel Penélope, non? Daquel poema de Eu tamén navegar. E di así: trouxen augamel para agasallarte e senteime na escada á garda. Non chegabas nunca e cansaba. Cosín cun fío os pensamentos todos e abrín a porta. Saín. Fun por trás de min deixando as pegadas no chan. E se tantas voltas viaxo de nervio aprisionado, se xiro terras e metais, lenzos abertos entrelazados, se escandalizo o interior, derroto peixes, lubinas, caranguexos, é que teño o corazón de auga derretida desbordando vasos e piscinas, e veñen as augas zoando como corsarios dos mares da palabra. Quedamos precisamente coa voz de Xela Arias agora. A de quen comprende non é palabra feliz. A de quen transmite é terminoloxía útil. Se na vida cotía o balazo non reventan estourido e estupidez, pouco importa intelixencia do sentimento. Inmaculábante, eras necesaria. Inmaculante, é o principio da camiñada. Mira como así rabenan, rematan esgotando o teu dereito a reventar. Nada novo, inmaculada Rosalía. Tal sempre mulleres confinadas na construción de outros. Comprendes? Revólvese echa arma contra ti. A de quen comprende non é palabra de feliz.
Estamos agardando a Rodrigo Romaní. Non sei. Veñen por aquí. Moi ben, pois mentre se colocan eu son unha atrevida. E entonces mentre se van para ali, eu vou a ler, a recitar un pequeno poema de Rosalía que fai precisamente referencia á arpa. Ola, é un segundo, É un segundo. É que faga falta. Ou Galicia. Galicia. Arpa sonora pronto descolga xa da seca ponla onde olvidada dorme siglos contar. Os bardos fillos teus a voz levanten das cordas do compás e enchan o mundo harmónicas e altivas, tan sóprate a lavar.
ela, un fillo, porque hai máis, o fillo Davide, pois se non, vestísela, quería que te acercaras aquí ao escenario, Amparo. Davide ou calquera. Sodes varios, deja. Deja para, por favor. Bueno, muchísimas gracias porque o acto é preciosísimo. Madre mía, pero bueno, pero vamos a donde vive. Ala. Nada. Aí está. Hasta sempre, Bueno, hasta Eu sempre. non me esquezo da tua filla, jamás. Bueno, pues nada, gracias a todos. É moi emocionante, moi emocionante. Fala que non falas nunca. Di que non fala nunca. Di que non fala nunca. Nada, dar as Fala, gracias ao patronato, ao Museo Rosalía, que é un acto precioso, e gracias a todos por acompañarnos aquí. Pero, por favor, de vou quedar coxa. Nada, moitísimas grazas. Foi efectivamente un acto precioso por todo o que representa, polas achegas que fixeron estas maravillosas poetas. Así que pola vosa presenza, o voso calor, o voso apoio. Esta casa é de todos, é de todas, é vosa tamén. E grazas a vos está máis viva que nunca. Así que moitas grazas. Gracias.